Andrea, encantadísima de estar aquí novamente neste recanto de Ourense Norte. A verdade é que moi contenta de pasar de fase xa a segunda. Estamos no centro do Barco de Valdeorras, na praza do Concello. De momento vai moi ben a experiencia. Con ganas de seguir e de mostrar máis do que podo dar. Andrea, a miña neta grande. É nós todas, guapa, simpática, de todo ten. Son Sara, irmá da Andrea. Ela sempre quixo cantar e mira hasta onde chegou. E vai facelo genial, como sempre o fai, e que siga sendo como ela é e vai conseguir todo o que queira. É que nos aburra, que todo vai salir moi ben. Galloso, temos unha cousa que dicirche. Que eres moi valiente. Sempre fuches así grosa, ala. E un biquiño para Galloso, non? Un biquiño. E Paitana tamén. Son moi buenos, moi buenos. Estamos na rúa, eu vivo no barco, eu crecín aquí, porque a miña nai é de aquí, toda a miña familia é de aquí tamén. Sí, teño moita familia e parte dela está aí animándome e apoiándome. Pois imos falar con eles, non? Sí, sí. A súa abuela da Andrea e ela é moi buena, así que tócale a ganar. Ánimo, eu son o tío dela, entonces claro, estamos lle dando un ánimo moi bon. Son tía de Andrea, ella é guapísima, bellísima, ten unha voz como un anxo. Pois xa me coñecedes un buquiño máis. Espero que me sigades coñecendo un biquiño.